A técnica de timelapse emprégase para registrar ou documentar períodos de tempo longos, moi longos, ou incluso movementos demasiado sutís para ser percibidos polo ollo humano, como o movemento destas nubes, a apertura dos pétalos dunha flor, o transcorrer dunha obra de enxeñería, ou o cambio físico dunha persoa ao longo dos anos. As películas de cine soen capturar 24 fotogramas por segundo e os vídeos do teu móvil 30 ou incluso 60. Tamén son indicarse polas súas siglas FPS, que significan frames per second en inglés, ou fotogramas por segundo. Estos fotogramas ou cadros son as fotos sacadas pola cámara durante cada segundo que este grabando da realidade e baixo esa configuración. Agora ben, para facer un timelapse, o intervalo de tempo o cal cada fotograma é tomado vai ser moito maior, pois sácase un cada poucos segundos, ao cabo dos minutos ou incluso cada poucas horas ou días dependendo do proxecto. Iso sí, sempre coa mesma periodicidade para a mesma secuencia. Deste xeito e por intervalos de tempo longos a moi longos, obtéñense centos ou miles de fotogramas que posteriormente reproduciránse xuntos a unha velocidade de 24 FPS ou fotogramas por segundo. Se pensamos isto nun proxecto tipo cine, aínda que isto que estou dicindo pode variar e podemos configuralo para que o programa o pase a 30 ou incluso 60 fotogramas por segundo dependendo do noso proxecto novamente. No vídeo destas nubes fixen dúas secuencias para que vexades a diferenza dos intervalos. Durante a primeira secuencia saquei unha foto do ceo cada 10 segundos e durante a segunda cada 5. Nos dous casos, o intervalo de tempo nos que saquei fotos foi por 30 minutos e usando unha GoPro no modo timelapse e suxeita a un trípode para que non se movese co vento, vale? Precisamos estabilidade. Logo, monteinas cun programa de edición de vídeo para que se reproducisen a 30 fotogramas por segundo. O movemento circular conseguino fixando unha GoPro a un reloxo de cociña a través dunha sinxela bricolaxe e podedes atopar moitos protocolos por internet. Neste outro vídeo que estades vendo, o equipo de Xeoclip quixo rexistrar o movemento das mareas ao longo de todo un día, para o cal estivemos desde as 9 da mañá ata as 6 da tarde en continuo. Capturamos o proxecto coa cámara de fotos e tamén cunha GoPro para ter material por duplicado a GoPro en modo timelapse. O intervalo de cada foto foi tomado cada 4 segundos. Por suposto, existen aplicacións móviles que che permiten facer isto dun xeito moi intuitivo. Das que probei, a que máis me gusta é Lapsit. A versión de balde é o suficientemente completa para que vos iniciedes no seu uso, aínda que o arquivo resultante será de pouca resolución. Para iso, para telo de moita calidade, hai que pagar, aínda que non é moi cara. Aínda así, todas as cámaras de móvil soen ter unha cámara de fotos, verdade? E hai un modo que se chama cámara rápida ou timelapse que vos dará suficiente resolución, vale? 4K en moitos casos. Pero probablemente non vos permitirá variar o intervalo en que se toma cada foto, como sucede no meu iPhone. Noutros vídeos afondaremos máis no proceso desta suxerente e agradecida técnica e por iso vos deixo na descripción do vídeo. Agora gustaríame que probasedes vos e fagades as vosas artistadas.
deica logo, eu voume antes de que chova de novo. Chao!